Uns 250 corredores de diferentes clubs de toda Galicia, incluindo tamén un chegado de Gran Canaria, participarán na 38ª edición do Gran Premio de Promoción Ricardo Ribeiro, que terá lugar este vindeiro sábado. A proba, todo un clásico do ciclismo na comarca, está organizada polo Club Ciclista Barbanza e a Federación Galega de Ciclismo, en colaboración con diversas entidades, entre elas o propio Concello. En competición, todas as categorías base, dende promesas a júnior, incluindo tamén ciclismo inclusivo. Vamos a ter unha participación de máis de 250 nenos e nenas, é unha participación moi alta para ter en conta neste tipo de probas e, sobre todo, dende a Federación Galega de Ciclismo, que queremos poñer en valor o vou facer 38 anos desta proba e, sobre todo, de deporte de escolas, de deporte de formación, porque fai pouco pasaba o Gran Camiño, fai pouco vamos a ter tamén probas da Volta Ciclista a España Femenina, que vai salir o 3 de maio de Marín, vai dar comenzo con 4 etapas en Galicia, pero para que haya nenos e nenas que directamente podan chegar a esas grandes probas, Volta a España, Volta Ciclistas, como Gran Camiño, ten que haber escolas, ten que haber xente que forme a estes deportistas e, sobre todo, xente que forme persoas. A proba arrancará a partir das 3:30 da tarde, con saídas dende a praza de Aboqueira de Anegral, con percorridos e horarios distintos para cada unha das categorías en competición. Dende o Concello destacaron a importancia desta proba e a aposta que se fai por potenciar o deporte en xeral no municipio, especialmente nas categorías base. Animar a veciñanza, non solamente de Boiro, sino dos arredores, para que se acerquen a Boiro o vindeiro sábado. Vai ser un evento deportivo moi atractivo, onde van participar distintas categorías, tanto masculina como femenina, nenos e nenas. Esperemos que todo transcurra baixo a seguridade. Creo que a previsión meteorolóxica é boa para o sábado, o cal é importante tamén, porque este deporte, ademais, igual que todos, pero en este, si cabe un pouquiño máis, depende moito da climatoloxía. Na proba, que será valedoira para a Copa Galicia do Porvir na categoría cadete, farase tamén unha pequena homenaxe a Samuel González, campeón galego de ciclocross, atropelado o pasado domingo en Mondariz, mentres adestraba. Está recuperando satisfactoriamente, queremos enviarlle todo o ciclismo galego en todas as probas que vamos a ter este fin de semana. Pois un minuto de aplausos e mensaxe para ele e para a súa familia.